Moi boas. Hoxe estou en Ribeira. Vou participar no Trail a Cidade, na distancia longa de 21 km, 800 positivos creo que son. Sempre que fixen este trail, fixen a distancia curta, a de 14 km, así que non sei que me vou atopar, nin se vou chegar inteiro a meta. Non suelo facer estas distancias, así que a ver. Agora vou camiño de recoller o dorsal e logo a cambiarse, que fai frío, moito frío. A ver se cambio o tempo dunha vez. Dorsal listo, xa cambiados. Vamos a cantar. Hai uns metros houve aí un cruce peligroso que tuve que mandar a xente para atrás. Normalmente son eu que me perdo, claro, esta vez foi ao revés. Kilómetro 4.700. De momento vai ben. Por diante non hai nadie, pero a ver. Como vedes, a miña dereita, Toxos. A miña izquierda, Toxos. Galicia profunda. Vamos para a praia do Vilar. Aí aconsello vos non dormirmos ao sol, porque acabades queimar de todo. Así no por experiencia. Carbón que dei.
que vos intentei dicir que era isto, non me acordo. E sei que o mirei cando fixen a carona escalada a Pedra da Rá, pero agora mesmo non me acordo. Kilómetro 8,5, ahora sí, xa me sobra todo. O frío que facía antes xa desapareceu. Feito vou sacar os manguitos xa. Kilómetro 10, primeiro avituallamento. Largo por aquí. Tú no te me escapes, tú por aquí. Bueno, boa señalización aí, para non equivocarse. Porque así era mellor que me metera no corto. Bueno, ahora sí que estamos no medio monte. Ay. Eso de aí do fondo é o complexo dunar de Corruedo. Kilómetro 14, levamos un ritmo medio de 5:42. Creo que estamos a punto de empezar a última subida e despois xa se dá todo por baixo esta meta. De pernas xa vou notando o cansancio, pero o que máis teño ahora mesmo é fame. A ver se no siguiente avituallamento hai un cachiño de plátano ou algo así, porque xa me vai chegando
casi. Pues non tiña ganas de caer, Ai. Bueno, xa empeza a perder postos. Xa non teño máis. Porque me anotaría o trail longo. Ai. Agora xa me está chegando bien. En febreiro quería facer outro, non sei se é de tamén 21 km. Agora xa estou dudando. A ver como vai o mes e decidimos, pero non sei. Isto debe ser a última subida. Hai que subir hasta as pedras, creo. Bueno, cada vez está máis fría a auga. Pues hostia, non me miñeras a larga, cabrón. Xa me arrepentín aí atrás. No me pasando, que estamos. Kilómetro 18,3, segundo avituallamento. Era líquido tamén, ou polo menos eu non vi un cachiño de plátano. Seguimos e non queda nada. Sigue subiendo, sigue subiendo. No va. Bueno, pues yo creo que es todo ello. Caso que me aguanten las pernas. Por ahí. Pues casi me perdo. Eso que los 30 vídeos se ven. La Borja menos a puntito de reventar. Como me esforzo un pouco máis, xa vou ter que parar a estirar. A ver se aguanta.
Bueno, se ir aos columpios estes. O un churrasquete, agora sí que entraba ben. Levo ritmo medio de 6-3. A ver se consigo chegar a meta por debaixo de 6. Bueno, ahí antes está a meta. Y la paloma. Y vamos a alfombra roja ahora para chegar. Tenemos ahora a Miguel Iglesias Sánchez, 2 horas 7 y 40. Pois ata aquí o que foi o trail da cidade. En canto ao meu resultado acabei de 30 e 21 de categoría, con un tempo de 2 horas, 7 minutos e 51 segundos. As sensacións foron boas na primeira parte da prova, pero segundo iban pasando os kilómetros fun atopando peor e xa que ao final iba desexando chegar á meta. O percorrido tiña algún que outro punto técnico, tanto en subida como en baixada, pero permitía correr bastante. Acabamos subindo 3 veces a mesma montaña por sitios distintos e pasando por varios puntos de interese como o Castro da Cidade, que era a montaña que había que subir, o mirador da Pedra da Rá, pasamos o carón do complexo do Nar de Corrubedo e xa cara ao final polo Parque Periurbano de San Roque. O prezo por participar foi de 20 € na distancia longa e os puntos positivos, pois había boa zona para aparcar, a entrega de dorsais foi áxil, había voluntarios nos cruces máis perigosos, as sinais e as cintas do percorrido estaban moi visibles, menos nun punto que parece que se perderon varias persoas polo quilómetro 4,5 que xa dixen en carreira, 2 avituallamentos intermedios líquidos, o avituallamento final moi completo, duchas no polideportivo, pero hai que ir no coche porque a pé son preto de 20 minutos, e agasallo deste portadorsais. Os puntos a mellorar, pois estivo todo bastante ben, pero así rebuscando, pois igual se podía mellorar a megafonía na saída, porque apenas se escoitaba nada, e aumentar os sinais nalgún cruce, aínda que tamén nos temos que fixar os corredores un pouco, porque eu non souben cara onde tirar en 2 puntos e as cintas estaban ben visibles. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.